Circe ou o pracer do azul é unha obra que recupera a materia homérica que nos presenta a Odisea. A novela narra a espera de Penélope durante un 10º ano despois da guerra de Troia. A incerteza sobre o paradoiro de Ulises quebrántase cando un paxaro chega a Ítaca para traer noticias sobre a sorte dos heróis aqueos. A ave pídelle a Penélope falar en privado e explícalle que a mensaxe que porta se atopa na súa plumaxe. A esposa de Ulises recibe unha misiva de Circe, deusa e raíña da illa de Ea. A carta relata os amores entre a feiticeira e o heroe Laertíada. A partir dese momento, e ata que o heroe parte de regreso á súa patria, Circe e Penélope manteñen unha relación epistolar que provoca as dúas mulleres que cambien a súa percepción sobre o amor e a feminidade, a través dun vínculo inquebrantable entre ambas. Nesta novela, Begoña Caamaño centra a súa atención nos personaxes de Circe e de Penélope, relegando a Ulises e a Telémaco a un segundo plano, ao igual que os pretendentes que asolan o templo da Helíada. Os personaxes masculinos aparecen retratados de forma negativa e a autora destaca as ansias de poder dos homes nesta sociedade do culto ao honor. Este é un mundo de homes, no que nacer muller é sinónimo de ser portadora de desgrazas. Súas son as guerras e as victorias, seu é o poder e súas as palabras. É distinto o exemplo do vello patriarca. Laertes é descrito de forma afable, por ser o único home que ten consideración coa figura da súa nora. O pai de Ulises encamiñou os pasos cara onde ela estaba. Laertes fora de cadra a única persoa que trata con verdadeiro agarismo desde a súa chegada a Ítaca. Ademais das calidades do vello rei intacense, Begoña Caamaño realiza unha comparativa entre os personaxes de Anticlea e de Laertes. Ambos son retratados de forma antiética. A muller atribúeselle con un carácter marcadamente masculino, mentras que o home presenta unhas características máis propias da muller da época. O Anticlea, que gran rei serías con tan só naceres home. Soberbia e orgullosa, Anticlea, o teu corazón non soportaría ver sentado no trono de Ítaca alguén que non fose da túa linaxe. A túa arrogancia non se permitiría aturar a humillación de seres ti, quen tivese que render tributo e obediencia a outra raíña nai. Hai xente que non levamos dentro a serpe da ambición e que o único que adelamos é a coubo de podernos dormir en paz, lonxe de calquera intriga. Sei que extrañas san soar estas palabras sendo eu o pai de Ulises, o antigo rei de Ítaca, e quen se debería mostrar máis cobizoso de forza a miña estirpe a que perpetuase no trono. Tal e como podemos observar no exemplo dos patriarcas de Ítaca, o retrato de Circe e de Penélope na novela galega é distinto do proposto por Homero. Ambas son personaxes redondos e a súa personalidade avanza a medida que transcorre a obra. Ao comezo da novela, Penélope é escrita según o ritmo canónico. Penélope amasara a digna de trono de Ítaca, dócil e famosa co seu esposo, respetuosa e servizal cos vellos reis, diligente na súa tarefa e con esa mestura de orgullo e de retrato. A medida que a acción avanza, Penélope abrille o seu corazón a Circe e explícalle o seu desexo de renunciar al amor do seu marido. Señora, non só non vos reprocho, senón que vos agradezco que retrañades con vos a Ulises. Eu non sei amalo como vos o amades, nin coñezo nel as grazas de maravillas que derrumbaron as murallas nun corazón tan sabio e protegido como a voso. Penélope, atada a condición divina a non sucumbir ao amor do heroe, a diferencia de Circe, que erixe como reflexo do amor canónico. A Odisea, do mesmo modo que na novela de Begoña Caamaño, o personaxe de Circe abandona a esfera divina por mor do seu comportamento, máis próximo ao da muller mortal. A parte das protagonistas mortais, tamén teñen en presenza importante algúns persoaxes femininos da esfera divina, como Calipso e Circe, cuxa presenza domina respectivamente os cantos 5 e 10, e que, pese ser as ninfas,
teñen comportamento máis propio de mulleres que de seres divinos, o contrario do que lle ocorre ás actuacións da deusa Atenea e a súa relación afectiva con Odiseo. Ao igual que Penélope, o personaxe de Circe non se mantén estático ao longo da acción narrativa. A deusa aparece descrita como símbolo da liberdade feminina. Ela era divinidad grega e afrontándose a deusas, deuses e homes, lograra facer de ela un lugar de paz, de liberdade e de aprendizaje para as mulleres. Durante o transcurso da acción, producese unha tensión entre o desexo de conquistar a relación epistolar con Penélope e o amor que sente por Ulises. A señora de Ea tamén espartará intranquila. Aínda que o seu corpo permanecía abandonado, amonícido do abrazo do heroe, a súa cabeza pensaba no xeito de se desfacer, sentirmente do seu amante e procurar tempo e intimidade para ler a nova carta de Penélope. A medida que a novela avanza, a amizade entre Circe e Penélope reforzase de maneira que o núcleo conector Ulises era relegado a un plano secundario. O texto de Begoña Caamaño é unha reflexión da situación da muller no mundo clásico e non só precisamente os seus persoaxes, os que denuncian eses feitos. En palabras de Penélope, o único que eu ansío é o que sexa chegado o tempo en que poida virar as costas a todas estas preocupacións e responsabilidades para perder na miña propia soidade, para poder dedicar máis tempo a esta nosa amizade. É interesante a perspectiva de Laertes no momento en que insta a súa nora para que abandone a súa abnegada vida en Ítaca. Sálvate, Penélope. Non permitas que as ambicións e os desexos alleos te mergullen nos mares das intrigas. Escapa de volta á casa do teu pai, faite a tola ou conságrate como sacerdotisa de algunhas das numerosas deusas existentes no noso Olimpo. Como apuntamos con anterioridade, o vello patriarca solidarízase coa muller, polo que se afasta da concepción tradicional do home como conquistador do feminino. Desde o comezo deste estudo insistimos en que a pretensión principal de Begoña Caamaño é, con esta novela, reivindicar o feminino. Por un lado, Penélope debátese entre o seu individualismo como muller, defensa e ultranza do seu dereito a vivir por si mesma, e o seu deber como nai e esposa ben avanzada a obra. A raíña de Ítaca mantén unha conversación trascendental co seu fillo e exponlle esa dobre visión entre o amor maternal e o odio polo comportamento misóxino de Telémaco. Dixente desde moito antes de naceres, dixente cando eras un reñote de rebuldeiro e adormiñada no meu polo. Dixente así e así te sigo querendo, diz que o amor das nais polos fillos é incondicional e eterno. Porén, comecei a te odiar conforme imitabas o teu pai, seguindo ia descubrindo en ti os mesmos xeitos arrogantes, o mesmo afán conquistador, así como medraba a tua masculinidade e medrando para ello o meu desafecto. Ademais da dobre perspectiva que ofrece Penélope, a novela presenta nos outros exemplos de maternidade agredida como de Clitemnestra. A miña pobre curmá mantivo a cordura e que o seu cruel marido foi quen de sacrificar ante os seus ollos a Ifigenia, filla de ambos. A medida que a relación de Circe e Penélope evoluciona, as dúas mulleres abren o seu corazón e expoñen o seu punto de vista sobre o sentimento amoroso. É a feiticeira primeira que insta a Penélope a que non deixe de crer no amor. Permitidevos a vos mesma, miña amiga, deixar aberta no voso corazón a fisgua, unha mínima regañada pola que poida penetrar o amor. Non renunciedes tan axiña á felicidade. Cando a muller de Ulises lle explica a Circe o seu rexeitamento absoluto ao amor e a deusa a que lle ofrece unha solución.
o amor a outras mulleres. Se a pesar de todo, miña señora, non logrades vencer esa animadversión que sentides polos homes, non esquezades que o corazón non entende de xéneros, e non son poucas as mulleres que se deleitan co amor de outras mulleres. Finalmente, Penélope abandona a súa postura. Prudente relátalle a deusa os pormenores das relacións que mantiña coas súas primas. Como esquecer a naturalidade coa que miña prima se axustaba á for do pequeno peito de Helena, e o prazer que sentía ao notar na miña palma a súa respiración axitada e a mamila endurecida. O sexo e a guerra son concibidos como insaciable e placenteiro afán da conquista masculina. Por tanto, as palabras da propia Penélope e a homosexualidade entendida como unha fantasía vetada ás mortais. Tanto Circe como Penélope rexeitan nun primeiro momento o concepto de amor heterosexual, porque están condicionadas polas historias de outros personaxes da tradición clásica como Medea, Helena e Clitemnestra. A deusa de Ea explicalle a Penélope en un momento de coñecer a Ulises refusa calquera tipo de sentimento porque ten moi presente a historia de Medea, a raíña de Ítaca. Pola súa parte, exponlle nunha das súas cartas que un dos motivos do rexeitamento de Ulises, ademais de a súa propia historia, é precisamente a reflexión sobre a vida das infortunadas Helena e Clitemnestra. Por estes e tantos outros exemplos, miña señora, é polo que eu non acredito no amor entre homes e mulleres. Ao contrario, confío en que se trata dun artificio tecido pola mente lisgaira dalgún deus praste e inconsciente. Por último, tras analizar no seu conxunto a obra de Begoña Tamaño, destacamos a simboloxía eminentemente galega a través de ilusións e personaxes emblemáticos da tradición de Galicia, como son as meigas, e a partir de referencias o texto de outros autores galegos como Xoana Torres e Bernardino Graña.